Completamente calcinado quedou este coche no concello lugués de Sarria. O vehículo estaba estacionado na rúa e comezou a arder. O incendio mobilizou os bombeiros do Parque Comarcal. A intensa fumareda afectou tamén unha vivenda próxima. Investígase se o lume foi intencional. Me ha asustado mucho porque eso ha empezado a arder, las llamas muy altas. Yo pensaba, porque estaba lo que es enfrente de mi ventana, aunque mi ventana estaba alto, pero como las ventanas, o sea, las llamas eran tan altas, yo pensaba que me iban a entrar a mi habitación. Y yo, pues la verdad, he sentido mucho miedo, me ha dado un ataque de ansiedad. Os incendios continuados en vehículos están a provocar tamén a preocupación entre a veciñanza de Dena, no concello de Meaño. Segundo denuncian, os incendios en turismos repítense con frecuencia. Creen que non todos son fortuitos. Din que se senten inseguros e reclaman unha maior vigilancia policial na zona. Boas tardes, luns 20 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. Comezamos semana como rematamos a anterior, con outro accidente mortal de moto. Foi en Pontevedra, na avenida de Marín. O motorista saiu despedido e acabou no mar. Rescatárono os bombeiros, xa falecido. Esta fin de semana, como dicimos, houbo este outro accidente mortal de moto. Foi na noite do sábado domingo, na A6, no concello lugués de Outeiro de Rei. Consistiu nunha colisión entre un coche e a motocicleta. Tamén neste caso o motorista saiu despedido. Levou un golpe tan forte que, aínda que chegou con vida ao hospital, faleceu pouco despois. O certo é que algúns dos accidentes da rede viaria nestas últimas horas teñen relación coa chuvia. Hai estradas especialmente esvaradías e perigosas. O caen as primeiras pingas tras o tempo seco das últimas semanas. É por iso que hai que extremar as precaucións se queremos evitar sustos. Que vimos o Bran, en tema de neumáticos, sociedade na carretera, son os riscos principais. Os factores principais é tamén a falta de costumbre de circular en mollado, porque xa levamos bastantes meses sin chover fuerte. E vexan a imaxe que tomamos esta mañá a carón duns colectores do lixo en Moaña. Semellan garrafas de auga baleiras, pero non, están cheas de cascallos de obra. E aínda que hoxe quedaban poucas porque xa foron retirando, chegaron a acumularse case tonelada e media de cascallos. A Garda Civil investiga quen son os responsables, que poden enfrontarse a unha multa de ata 100.000 euros. Os veciños non saen do seu asombro. Xa dende hai unhas cantas semanas que levan botando verquidos e día a día o que íbamos mirando é que iban aumentando. Ao principio eran 3 ou 4 e cada vez pois iban a máis. E agora hai todo iso e xa hubo moito máis tamén. É unha maneira curiosa de desfacerse cando normalmente hai un contedor de obra onde se pode facer iso. A Garda Civil investiga o incendio dun coche en Sarria presuntamente intencionado. A dona do vehículo, veciña de Ural, asegura que viu de madrugada como lle prendía lume un coñecido seu que fora parella da súa sobriña. As lapas que foron sufocadas polos bombeiros do Parque Sarriao deixaron o turismo completamente calcinado. Un incendio calcinou por completo un coche aparcado nunha rúa do Ural, en Sarria. Segundo a súa dona, que vive xusto en fronte onde estaba estacionado o vehículo, prendeulle lume a exparella da súa sobriña. Ha echado gasolina o gasol, lo que, vamos, yo creo que sería gasolina para que eso ardiera. La ha echado en la parte de adelante, rápidamente, ha salido de mi calle y entonces es cuando mi vecina ha visto el coche aparcado, un Alfa Romero en negro, la ha visto aparcado en la calle de enfrente, la carretera de enfrente, y se quedaba otro allí y al otro lo ha visto que estaba andando para los lados, iba para arriba y para abajo como vigilando. A tal lugar desprazaronse os bombeiros de Sarria que evitaron que as lapas se propagasen a unha vivenda deshabitada que sí se viu afectada polo fume. Pola súa parte, a propietaria do turismo incendiado temeu que o lume chegase tamén á súa casa. Me ha asustado mucho porque eso ha empezado a arder, las llamas muy altas. Yo pensaba, porque estaba lo que es enfrente de mi ventana, aunque mi ventana estaba alto, pero como las ventanas, o sea, las llamas eran tan altas, yo pensaba que me iban a entrar a mi habitación. Y yo, pues la verdad, he sentido mucho miedo, me ha dado un ataque de ansiedad. Eu estaba dormindo, pero chamoume unha veciña, dice, que pasa aí abaixo que vexo fuego? Entonces salín aquí á porta e xa vin o fuego eso. Intentei chamar os veciños,
darlles alarma, e saliron, e, bueno, foron cando chamaron os bomberos e iso todo. Ao chegar ao lugar, efectivamente, vemos que hai un incendio totalmente desarrollado nun vehículo, o vehículo estaba prácticamente calcinado, procedemos a apagalo, e o vehículo, como estaba pegado a unha vivenda, pois astillou os cristais dunha ventana e derretiu un pouco que a persiana, encheuse de fume a vivenda. Entón, procedeuse a entrar na vivenda, a ventilala, comprobar que a cámara térmica que non houbera puntos quentes. Unha vez presentada a correspondente denuncia, a Garda Civil está a investigar o caso. Veciños de Meaño denuncian o elevado número de vehículos que arderon nas súas rúas nos últimos tempos. Os corpos e forzas de seguridade sospeitan da intencionalidade da maioría deles e investigan o sucedido para dar cos responsables. 2 vehículos arderon nesta rúa dos Colexios baixo o portal do número 1 do núcleo de Dena, no concello pontevedrés de Meaño. Foi de madrugada, hai menos dun mes. A dona dun deles, que está segura de que alguén lle prendeu lume, confirma que foi a propia Garda Civil a que avisou do que estaba acontecendo. O outro coche que se viu afectado pertencía a un home que vive en Madrid e que estaba visitando a súa nai. A pasada semana, na zona de Altimira, ardeu outro vehículo en circunstancias similares. Efectivos de emerxencias de Sanxenxo acudiron para extinguilo. Nos meses de maio e agosto, tamén na zona da Praza do Corazón, outros coches arderon de madrugada. Os veciños están fartos destes feitos e reclaman máis vixilancia policial. Algúns teñen medo e non queren dar a cara diante das cámaras. Pensan que o mellor non todos, pero a maioría destes incendios son provocados. Dende o Concello de Sanxenxo aseguran que estes sucesos están baixo investigación e que non poden dar máis información ao respecto. Meaño só conta cun policía local e os postos da Garda Civil máis próximos son os do Grove e Sanxenxo. A veciñanza, mentres tanto, agarda preocupada e desexosa de que pronto as investigacións cheguen a bo termo e dean co responsable ou responsables destes incidentes. Un veciño de Viveiro foi detido en 2 ocasións en menos de 24 horas. Primeiro por roubar nunha tenda de telefonía de Burela e a segunda vez por abalanzarse espido contra o coche da policía. O home estaba fora de sí, comezou a correr contra o coche policial e a golpealo. Os axentes conseguiron reducilo e leválo á comisaría. Alí comprobaron que o home fora detido horas antes como o presunto autor dun roubo nunha tenda de telefonía informática en Burela, da que levou varios móviles tras romper o escaparate. O certo é que foi unha fin de semana movida pro detido entre o roubo e a súa detención espido. Tamén fora identificado por protagonizar varios altercados públicos en locais nocturnos de Viveiro. Non deixamos a provincia de Lugo, en Becerreá foi detido un home por transportar no maleteiro do seu coche medicamentos prohibidos no noso país. Eran na súa maioría estimulantes sexuais e entraron en España sen pasar ningún control de calidade. O detido non tiña a receita que se necesita para poder mercar estas sustancias, nin acredita que os declarara. Ademais dos medicamentos, interviñéronlle 1.000 euros fraccionados en billetes de 50. Está investigado por un delito contra a saúde pública pola presunta venda ilegal deses produtos. Continúa a preocupación ante a vertedura detectada a semana pasada no río Sare que afectou os concellos de Santiago, Ames, Brión e Rois. As primeiras investigacións apuntan que a orixe da vertedura estaría nas obras de posta en marcha da nova depuradora. Este luns reúnense Augas de Galicia, Concello Compostelán e Aquaes para avaliar o alcance e a evolución deste episodio contaminante. Vémolo en directo de seguida aquí no Galicia Noticias. Pesar en Lugo pola morte da moza de Vilagarcía turrada por unha vaca no San Froilán. Nunha concentración silenciosa, autoridades e cidadáns amosaron as condolencias polo pasamento da muller de 33 anos que estivo 2 semanas ingresada na UCI. A Praza Maior de Lugo acolleu esa concentración silenciosa na que participou a Corporación Municipal canda os veciños. Foi un acto de pésame pola morte desta muller ferida por unha vaca o pasado 5 de outubro no día de San Froilán. O animal participaba no desfile de gando polo centro urbano. A res asustouse e fuxiu a gran velocidade mancando levemente unha nena e derrubando unha moza de 33 anos que sufriu traumatismos graves na cabeza e no tórax. Botou 2 semanas ingresada na UCI e faleceu nas últimas horas. Esta tarde será soterrada en Vilagarcía de Arousa, onde rexentaba unha papelería. Imos xa coñecer desa sustanza a 3 bandas pola vertedura de residuos fecais ao río Sar, que afecta dende a semana pasada a varios concellos. Reúnense
a Sociedade Promotora da Edar de Silvouta, a Quaes, do Ministerio de Transición Ecolóxica, o Concello de Santiago e Augas de Galicia. Nuria, trascendeu algún resultado desa reunión? Pois polo momento, Raúl, aínda non deu comezo esa reunión que estaba previsto que comezara hai media hora aquí en Dependencias Municipais do Concello de Santiago. Como ben dís, unha reunión convocada polo Ministerio de Transición Ecolóxica que está convocada a Augas de Galicia, tamén a promotora da depuradora da Silvouta e o propio Concello de Santiago de Compostela. Na orde do día, o punto principal, determinar que foi o que aconteceu o pasado domingo, día 12 de outubro, que é cando se detectou esa vertedura. Segundo técnicos de Augas de Galicia, esa vertedura, esa contaminación tivo lugar pola posta en marcha de novos colectores da depuradora da Silvouta e a desconexión dos vellos colectores. Foi nese momento cando se produciu a vertedura de augas fecais directamente ao río Sar, augas fecais que afectaron a distintos concellos, tanto Santiago como Rois, Brión ou Ames. Como dicimos, están convocados a esta hora aquí unha reunión convocada polo Ministerio de Transición Ecolóxica para determinar que foi o que acontecer e evitar que se volva a producir. Grazas, Nuria. En Moaña investigan a procedencia dunha tonelada e media de cascallos que apareceron no interior de garrafas de auga de 5 litros a carón duns colectores do lixo. O parecer é entullo procedente dunha obra de rehabilitación. Os responsables desta vertedura ilegal poderían enfrontarse a unha multa de ata 100.000 euros. Metidos en máis dun cento de garrafas de auga e envoltos con bolsas de plástico, así apareceu ata 1,5 toneladas de cascallos en Moaña. Dende hai unhas cantas semanas que levan botando verquidos, día a día o que íbamos mirando é que iban aumentando. Ao principio eran 3 ou 4 e cada vez pois iban a máis. E agora hai todo iso. Esa hubo moito máis tamén. En garrafóns de auga, baleiros, encheronos con non sei o que. En botellas desas de 5 litros de garrafa. O entullo, que podería proceder dunha obra de rehabilitación, apareceu a carón destes colectores en San Chilán, nun lugar prohibido para o depósito deste tipo de residuos. Teñen un punto limpo onde poden chamar e facer todas estas gestións, pero a xente igual é máis práctico tirar aí. Claro, como deben de hacer moitas mudanzas ou debe de haber moita casa turística, tiran colchóns, sofás, toda clase de armarios, escombros, aí, e o vertedeiro. Sí, unha maneira curiosa de desfacerse cando normalmente hai un contedor de obra onde se pode facer iso. Ao parecer non é a primeira vez que se producen verteduras similares na zona. Bueno, xa apareceron tamén ao lado das botellas outro tipo de residuos procedentes tamén, imagino, dunha obra dunha casa, porque había colchóns, sofás, todo bello, mobles, que agora sí que xa non están. Pero houve tamén todo acumulado aí, non tiñamos nin espacio para aparcar. Que de día de noite verten aí de todo, colchóns, escombros, aceite, de feito veñen pola noite ou así cando non hai moita xente por aquí. Pode estar aí unha semana ou o que sea. Xa está aberta unha investigación para determinar a procedencia e a autoría da vertedura. Os seus responsables poderían enfrontarse a unha multa de entre 2.000 e 100.000 euros como autores dunha infracción ambiental grave. Foi a de hoxe unha madrugada negra en Pontevedra. Un accidente de moto na avenida de Marín deixa unha vítima mortal. O home saíu despedido e caeu ao mar Ester. Contra as 5:15 desta madrugada, os bombeiros de Pontevedra localizaban e recuperaban o corpo do home da auga. Estaba aboiando a poucos metros da vía. As alarmas saltaron logo de que un particular chamara a emerxencias para avisar de que atopara unha moto sinistrada no medio da vía e que non daba localizado o piloto da mesma. A víctima deste fatal accidente sería un veciño de Marín de 29 anos de idade. A hipótese coa que traballa a Garda Civil é que o home perdeu o control do vehículo, unha motocicleta de baixa cilindrada, e saíu da vía. Foi unha noite chuviosa e pode ser que houbese balsas de auga na calzada. Non hai testemunhas do sinistro. Un particular que circulaba por esta PO11 topou a motocicleta sinistrada tirada no carril dereito, máis ou menos no quilómetro 2,5 dirección Marín. Chamou a emerxencias alertando de que non podía ver onde estaba o piloto. Eran as 5:10 da mañá. Nun primeiro momento, movilizaron efectivos de emerxencias sanitarias, Garda Civil e Policía Local.
Pouco despois localizaron o corpo do motorista na auga. Alertaron a Salvamento Marítimo e o equipo de recursos acuáticos dos bombeiros de Pontevedra, que finalmente conseguiron sacalo ao home dende terra. Estaba, din, a uns 10 metros da costa. Nada se puido facer xa pola súa vida. A vítima é un veciño de Marín de 29 anos, segundo informa a Garda Civil, que ten aberta a investigación sobre o sinistro. É o segundo accidente mortal de motocicleta que se rexistra en Galicia nos últimos días. A noite do sábado, outro motorista perdía a vida tras chocar cun coche na Nacional Sexta en Outeiro de Rei. Rematou a prórroga do verán e Galicia estrea esta semana de outono con ceos grises e precipitacións. Ao longo dos días iránse sucedendo varias borrascas que veñen alimentadas dun ingrediente extra, que é a humidade que chega do trópico, o que fai que descarguen con máis chuvia do habitual. Toca desempoar os chubasqueiros e rescatar os paraugas. Témolo de adorno no coche, pero sacar non sacamos. E agora sí. Agora hai que sacalo. A máis a roupa dos armarios, non? E xa se queixan os comerciantes que non venden a roupa do outono. A chuvia chegou a Galicia e algúns pillounos por sorpresa. Fixen un recado que non chovía e de repente puxos a chover cando salín e pois a seguir. A mí non me molesta a lluvia. É que me gusta. E semella que vai seguir chovendo toda a semana. Falta fai, que temos moita falta de agua. As frontes que se presentan esta semana, a verdade é que van vir alimentadas cun ingrediente extra. Trátase dos ríos atmosféricos, unha masa de vapor de auga que chega dende o trópico que provoca que as frontes deixen máis auga do habitual a primeira nas próximas horas, que mesmo vai provocar que se activen avisos na costa da Coruña e en toda a provincia de Pontevedra. Será un aviso amarelo que permanecerá activo ata as 10 da mañá deste martes con acumulados de 40 litros por metro cadrado en 12 horas, porén en xeral as precipitacións serán unha constante para os próximos días. Se temos que dicir cal será o día máis complicado, pode que sexa o xoves, xa que se presenta unha fronte moi activa que fundamentalmente durante a madrugada vai descargar con moita intensidade en zonas da Coruña e tamén de Pontevedra. Bueno, mentres non sexa o sábado ou o viernes. Sobre todo para a xente que traballa, eu non, que xa estou xubilado e non me preocupa demasiado, non? Pero bueno, sí, sería agradecer mellor os xoves, moito mellor. En canto ás temperaturas, esta semana serán homoxéneas en toda a xeografía galega, roldarán os 18-20 graus. Frío non fai, de momento non. A mesmo tiña chaqueta e non me sobra, fai calor. Lo notas por la humedad, más que nada, pero después nada. Sí, tenemos un paraíso aquí. E así, pouco a pouco, adentrámonos no clásico outono galego que xa está a deixar paso a varias xornadas pasadas por auga. Nas últimas horas rexistráronse numerosas saídas de vía por mor da chuvia. Moita precaución porque as estradas están especialmente esvaradías. É momento de pisar o freo, pero tamén de revisar outros elementos de seguridade. Saída de vía hoxe a mañá na Pastoriza, outra e outras na AP9 e así suma e segue. Sonte á tarde o 112 atendeu uns 30 accidentes de tráfico, a maioría esvaróns relacionados coa choiva. Que vimos o Bran, en tema de neumáticos, sociedade na carretera, por onde xa tránsito de camións e maquinaria agrícola, xa se presencia de aceite ou gasóleos incluso. Tamén a falta de costumbre de circular en mollado. Follas, manchas de aceite, coas primeiras pingas despois de tantas semanas co asfalto seco, a estrada convértese nunha pista de patinaxe. Máis peligrosa está, porque ten aceite, se ten todo, está máis peligrosa. Noto o agarre diferente da pista, vamos, do asfalto. Non sei se será porque acumula un pouquiño de suciedade e logo cando chove pois arrastra todo. Eu personalmente intento pois ir un pouquiño máis lento co coche ou correr menos, vamos. Guindas, tres e talleres non paran. Vou cambiar as rodas, que empezou a chover e tan media gastadas e vou nos cambiar. Desde o viernes ou así, como xa a previsión iba sendo de chuvias cara esta semana, pois bueno, a xente xa se empezou a preocupar e a recibir chamadas aquí no taller para o tema dos neumáticos. Eso, e hoxe xa durante toda a mañá, pois levamos cambiado neumáticos. A proba das rodas como principal elemento de agarre é ben sinxela. Unha moneda de €1, co tema do arillo dorado que ten por afora, incluso se podría medir. Aquí, como vemos, non se ve nada da parte dorada, entonces aquí estaría un neumático en perfectas condicións para o uso. Conforme aquí podemos ver que se ve todo a parte dorada. Por diante queda moito outono e máis inverno e para se facer unha idea, un dato. En España o número de sinistros aumenta nun 70% en días de choiva.
Marchamos agora cara a provincia de Ourense porque a Ribeira Sacra estes días o epicentro da tapa e dos petiscos. Celébrase o Campeonato Galego, unha cita que reúne a creatividade gastronómica co mellor produto local, Patricia. Sí, produtos locais que se traen ata aquí, ata este mosteiro de San Pedro de Rocas, para facer esas elaboracións que se presentan ante un xurado experto no eido gastronómico. Participan preto de 40 cociñeiros e cociñeiras de toda Galicia. Deben preparar en apenas 15 minutos unha tapa ou petisco que reúna orixinalidade, sabor e defenda os produtos locais. As tapas e petiscos desta edición saben a costa, a zonas da interior e sobre todo evocan moitas emocións. E por que aquí, na Ribeira Sacra? Pois para ensalzar a cultura, a paisaxe e a gastronomía dun lugar que aspira a ser Patrimonio Mundial pola UNESCO. Y yo creo que van a ser 2 días muy bonitos en los que los cocineros van a venir a demostrar su bien hacer gastronómico, sus pinchos maravillosos que algunos, y no exagero, llevan meses pensando que van a presentar. Nada, vamos a facer unha maragota que limpamos, desespiñamos, damos un toque de salazón, de afumado, e, bueno, aquí vamos a representar o que é unha tarde de San Martiño, digamos, na casa da miña abuela. Chámase maragota no Dorneiro. Chegou o peregrino número 500.000, medio millón, deste ano 2025 a Santiago de Compostela. Chámase Jairo Forero, aí o teñen nas súas imaxes. É colombiano, ten 70 anos e fixo o camiño portugués, dende Bayona, co seu fillo Nicolás, de 40 anos. Fixeron os dous en 6 etapas e a modo de homenaxe póstumo á súa esposa falecida recentemente, esposa de Jairo e nai respectivamente do seu fillo. Jairo, como dicimos, foi recibido polas autoridades civis e eclesiásticas encabezadas polo presidente da Xunta e o arcebispo de Santiago de Compostela e sinalou o seu fillo como soporte físico e a súa muller como soporte espiritual para poder completar o camiño. Muy emocionado con este recibimiento y ser el peregrino 500.000 del año, en el año 25, ¿cierto? Sí. Qué mejor manera de haber homenajeado a mi esposa y madre de Nicolás, ya que físicamente no la tenemos, la llevamos espiritualmente, nos acompañó en este recorrido y nos guió y nos dio fortaleza y siempre quisimos cumplir fuera como fuera. Co Camiño de Santiago seguimos, pero agora por desgraza polo incivismo de algúns. Peregrinos do Camiño francés amosan o seu malestar polo comportamento incívico de Carlos Egorda, dous camiñantes que deixaron na ruta unha pegada difícil de borrar, Iria. Pois sí, chámanse Carlos Egorda. Fixeron o camiño en setembro e foron deixando a súa asinatura con rotulador en dúcias de hitos kilométricos como este. Un comportamento denunciado en redes por moitos peregrinos que o consideran un ritual absurdo e completamente incívico. De feito, son moitos os que queren dar coa súa identidade para pedirlles que regresen e volvan peregrinar, pero desta volta para limpar a desfeita. Non son os primeiros en vandalizar os marcos kilométricos do camiño, pero a insistencia coa que fixeron Carlos Egorda dá que falar en toda a ruta. Sí, están en todos lados, pero bueno, ahora Carlos y Gorda son legendarios. Alguien pues ha dedicado a poner Carlos y Gorda y la verdad que queda bastante feo. Nosotros lo estamos viendo desde Sarria y me parece vergonzoso, me parece estropear la esencia del camino. Se está convirtiendo esto en payasada, hay por aquí payasos que van, cantando sus debilidades. Algúns restan importancia ás pintadas que aparecen canda as frechas amarelas nos últimos 100 kilómetros do camiño francés. Para mí no es un recuerdo, pero para otras personas puede ser un recuerdo muy bien. Y lo han documentado, no nos molesta. Pero a maioría dos camiñantes se suman ás denuncias que proliferan nas redes sociais. Algo se debería de hacer porque es que además eso atrae a que haya más pintura. Oye, no es el momento ahí de pintar.
Esto es una señalización para lo que estamos haciendo el camino. Hay otras cosas, otros lugares, en los bares, en distintas instalaciones turísticas que se puede uno sellar y deja como recuerdo su visita, pero no en lugares públicos así. Polo momento non saben quen son os autores da falcatruada. Hai quen di que non eran parellas, senón un home e a súa cadela que fixeron o camiño en setembro. A ver si podemos localizarlo para que le pusiera una multa y tuviera que venir a limpiarlos uno a uno, porque es que de verdad que es desagradable. Pon un POSIT. Pon un POSIT, dejas un POSIT que se puede ir volando, pero no estropees algo tan bello. Agardan que a chuvia acabe borrando asinaturas e que non veñan outros detrás que decidan copiar a idea dos que non respectan o que é de todos. Hoxe comezou a campaña do ourizo de mar no Grove. A esta hora xa deberían chegar ao porto algúns dos barcos e mergulladores que saíron á procura do preciado equinodermo. Paula, sabes como lles foi o día? Pois sí, Raúl, porque precisamente hoxe aquí neste porto de Pedras Negras no Grove podemos falar con eses primeiros buceadores que chegaban tamén con eses precisamente primeiros kilos deste prezado produto do mar, do ourizo do mar. Non quixeron o certo aventurarse a resumir como creen que pode ir a tempada, pero sí que creen, sí que pensan que poderá haber un pouquiño menos de xénero. Por iso, este ano espérase que suba o prezo deste produto na lonxa. O pasado ano, a pasada tempada estaba a 12 euros e este ano espérase que estea a 13, pero tamén temos que facer un apunte, non adoita ser este un produto que chegue ás lonxas. O certo é que aquí tamén precisamente os buceadores comentáronnos que xa está premercado antes de que chegue a porto, especialmente para os locais de restauración, e ademais tamén é un produto que adoita ir moito para fora das nosas fronteiras dentro do territorio español, por exemplo, Asturias e a Barcelona, pero tamén a outros países europeos, como é o caso de Francia. Son os primeiros ourizos desta campaña que arranca hoxe. As 14 embarcacións que saían do porto do Grove esta madrugada xa regresaron. Ainda é temprano, hai moita alga nas pedras, entonces non se ve tan ben. É demasiado pronto para decir como irá a campaña, pero bueno, de momento tomámoslo con optimismo e a ver que sale de aí. Moi jodido, hai pouquiño de todo e a ver se dura para toda a campaña. Ao ser o primer día, pois non sabemos ben, non recorremos todas as zonas, metémonos cada un en un sitio ou probamos en dous, pero ainda é moi pronto para saber. É certo, é verdad que erizo escasea en todos lados, é unha cousa que tarda moito en crecer e cada vez vai a menos, por iso tamén foi subindo de prezo. 28 buzos, 2 en cada embarcación buscarán o prezado equinodermo. Como máximo, cada barco ten un tope de captura de 60 kilos diarios. 30 kilos por persona, son 2 cupos, 60 kilos, E os outros estes os 60? Sí, hoxe sí. A ver, hai días que se leva moi ben, se fai bo tempo, que pasa que isto traballase nos meses de inverno e a veces rompe moito o mar, porque además traballamos en zonas onde traballan o percebe tamén, o erizo está na rompiente, e cando hai mar de fondo rompe o mar bastante, hai veces que costa moito, pásase bastante mal, pero bueno, hai que leválo así como se poida. No 2024 superaron as 35 toneladas e os 483.000 euros. Ata 20 kilómetros de rodeo teñen que dar os veciños dunha parroquia de Cervantes, en Lugo. A causa é esta ponte estragada. A estrutura derrubouse hai varios meses e dende entón din sentirse illados. Aseguran que servizos básicos como a recollida do lixo, o camión do butano ou mesmo as ambulancias teñen dificultades para chegar ás súas vivendas. Reclaman solucións. Vémolo nuns minutos aquí, no Galicia Noticias. Esta noite pasada houve un concerto deses que levantan paixóns no Coliseum da Coruña, o do colombiano Manuel Turizo, do que seguro que coñecen máis dunha canción. Os nosos compañeiros de redes de G24.gal estiveron ali e transmítenos as súas vibracións. Que me dejó ese cuerpo serrano. Yo quiero saber dónde están todas las lobas de A Coruña esta noche. A música non para na Coruña. O cantante colombiano Manuel Turizo trae ao Coliseum a súa xira internacional 201 World Tour. O artista é coñecido por cancións tan virais como el merengue, la bachata ou Unha Lady como tú. Quéreme mientras se pueda. Voy buscando una lady. Esta parada na cidade herculina forma parte da súa xira por 15 cidades de España. O artista internacional colaborou con cantantes tan coñecidos como Sebastián Yatra, Shakira ou Lola Índigo.
Dende 2016 a súa carreira non deixou de medrar e xa é algo habitual que as súas cancións se convirtan en éxitos. E despois de moita bachata, reggaetón e algunha que outra balada, pódese dicir que a Coruña gozou da visita de Manuel Turizo. En Vigo xa abriu as súas portas La Formigueta, un establecemento onde se poden mercar máis de 200 variedades de turrón. Nos últimos anos converteuse nun clásico do Nadal vigués que sempre sorprende os seus clientes con sabores moi arriscados e innovadores. Iso sí, todos elaborados de xeito artesanal. É lóxico que custe elixir entre 250 variedades de turrón. Eu para min o albariño non me vai. O clásico, que teña unhas almendriñas ricas, me encanta. Tenemos el cliente clásico que le gusta el turrón duro de toda la vida y también tenemos el cliente que nos dice, Antonio, vamos a hacer algo diferente, como un pulpo a la gallega, como un turrón de ostra, como un turrón de vino albariño, es decir, cosas muy diferentes. De champaña con petacetas, de marisco, de tetilla con pistachos, diferentes pero cun denominador común, elaborados con produtos de proximidade e de xeito artesanal. Producto de la tierra, un producto gallego, algo diferente, algo que no sea industrial. Nosotros somos artesanos. E baixo estas premisas, un turrón de mazá é unha das novidades deste ano. Con una manzana de aquí de gallega, de una aldea de aquí cerca de Vigo, y con una miel también de una aldea de Bayona y un poquito de canela ceilán que le da un toque increíble. Muchas horas sin dormir porque, claro, estas recetas no se pueden hacer de hoy para hoy. Esas recetas requieren mucho trabajo, mucho experimentos. Aquí o turrón véndese por tableta e córtase diante do cliente, porén, haberá sorpresas para degustalo. Os voy a dar una super novedad, que es un turrón que no se hace en el mundo, que nosotros lo vamos a sacar, que es un turrón que está mirado por el tema de la joiva. Sí, podréis degustar nuestros turrones. ¿De qué manera? Pues ya lo veremos. A chuvia inspirou este ano a este mestre surrealista do turrón que xa forma parte da estampa do Nadal vigués. As súas creacións xa se poden mercar en Vigo. Gracias, hasta luego. Ata 20 kilómetros de rodeo teñen que dar os veciños dunha parroquia de Cervantes na provincia de Lugo debido á caída dunha ponte. Os afectados queixanse de que carecen desa infraestructura dende que hai medio ano cos inconvenientes que lle está a supoñer no día a día. Servizos básicos como a recollida do lixo, o camión do butano ou mesmo unha ambulancia, segundo eles non chegan ás súas vivendas. A ponte que comunica Vilaxán na parroquia cervantega de Mosteiro coa súa contorna derrubouse a pasada primavera. Dende entón, os veciños do lugar teñen que dar rodeos de ata 20 kilómetros para chegar ata outra beira do río Cancelada, afluente do Navia. Ademais, vense privados de servizos como a recollida do lixo ou a entrega de butano, xa que os camións non pasan entre as casas. E tampouco atravesaría a aldea, en caso de necesidade, un vehículo de emerxencias. Aquí non ven unha ambulancia, non ven o butano, para buscar animales mortos temos que subilos arriba ou leválos a outro acceso á carretera, e para vender becerros, pois ten que vir uns camións máis pequenos, que ten que pagalos á parte. Mirado polo reloj meu, conducindo o meu xenro, o meu fillo, quen sea, 25 minutos desde o cruce de Oliver, costa máis vir por arriba que vir por aquí. Xa non é o tempo, pero é o arrodeo que se dá. Ya nos temos moitos problemas para vir buscar os becerros, que os vendemos aí na casa, e temos moitos problemas por culpa dos camións e abandonos máis baratos por culpa deso, porque o camión agora non baixa aquí tampouco buscalos. Claro, a todos os do pueblo nos afecta. Tanto a veciñanza deste lugar como a dos arredores aseguran que levan meses queixándose da falta dunha ponte. Malia todo, polo momento descoñecen cando van poder recuperar unha infraestructura tan necesaria no seu día a día. Debían facela ou polo menos saber, agilizar un pouco ou polo menos por dicir, pois, oi, non se fai por isto, ou polo menos dar unha resposta, son. Aquí non pedimos outra cousa, non pedimos ninguna cousa máis, que nos fagan o puente que se poda pasar. Os incendios que houve, quen se metía aquí? Aí vamos a arder aquí no medio, porque isto estamos incomunicados. Mentres o acceso principal ás súas vivendas segue cortado, os residentes nesta zona dos Ancares temen que a situación empeore cando chegue o inverno.